A subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, achegouse esta mañá á sede da Garda Civil en Lonzas para supervisar a intervención do alixo incautado esta pasada fin de semana, no Peirao do Centenario, froito dunha das operacións de maior calado contra o narcotráfico das que se desenvolveron nas instalacións portuarias da Coruña. En total foron 878 kilos de cocaína, cun valor aproximado no mercado duns 44 millóns de euros. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, a cocaína foi atopada pegada ao casco dun mercante atracado no porto con bandeira de Hong Kong e procedente de Brasil, cargado de cereal. Anteriormente, o buque xa fixera escala nas Palmas de Gran Canaria e tiña como destino final Santander. A propia consignataria do barco foi a que alertou do achado despois de que uns mergulladores dunha empresa contratada para unha operación de mantemento da hélice a atoparan pegada ao casco. Polo de agora non se realizaron detencións. A investigación segue aberta, coordinada polo Servizo de Vixilancia Aduaneira.